Unha vez que eu xa teño configurado quen vai revisar a quen, estou satisfeita, o que fago é volver aquí ao meu obradoiro, ao meu panel principal, vexo que xa cumprín coas tarefas e o único que me queda sería cambiar para a fase seguinte. Cando estamos xa na fase de avaliación, voume cambiar ao perfil como se fose estudante. Pois nada, aparecería que o único que ten pendente é o de avaliarse, apareceme aquí ese envío que eu teño que avaliar. Como teño configurado isto para que se avalíe como unha rúbrica, pois ábreseme cal é o traballo que teño que avaliar, vese a imaxe, e agora aquí pois apareceme a rúbrica, entón, bueno, pois reviso e efectivamente isto está correcto, a imaxe representativa, inclúo unha ligazón, podo facer aquí un comentario global e gardaría e pecharía. Neste intre, o meu traballo como alumna estaría finalizado. Se agora volvo ao meu rol normal de profe, vexo que aquí nesta fase de avaliación vaime informando pois de como vai o proceso. No informe de cualificacións do obradoiro apareceme aquí unha táboa de resumo no que se me expresa cada alumno cal foi o seu envío e cales foron as cualificacións recibidas e outorgadas. Isto dos números e demais explícovolo noutro vídeo con un pouco máis de detalle.